Avanzamos na digitalización dos servidos sociais públicos, co objetivo irrenunciable de conseguir unha administración máis eh, cercana ao cidadán. Poñamos en marcha a historia social electrónica, que permitirá aos profesionais do sistema galego de servidos sociais, tanto os que traballan na administración autonómica como nos concellos, acceder dende o seu ordenador a un expediente social único por ciudadano. A historia social electrónica empezará a implementarse unha vez que o decreto entre en vigor e o Consello Consultivo así o dictamine e, en consecuencia, faremos, sin dúbida, unha revolución dentro do punto de vista tecnolóxico no ámbito social, do no mesmo xeito que foi unha revolución a historia eh, electrónica, a historia clínica e tamén a receita electrónica. Estos hitos, sin dúbida, van a cambiar a forma de xestionar os servizos sociais e cada persona será un proxecto, un proxecto concreto con información de todas as administracións públicas para poder decidir e avanzar nos, nas prestacións sociais.